Galicia, y por Vaya tanto estamos rematando, señora falando Solle. tamén xa non só do problema sanitario, que obviamente existe, sino dunha situación de ineficiencia que non podemos comprender, non entendemos por que non empezan polos lugares onde xa teñen todas as facilidades para construir estes centros de saúde. Non entendemos tampouco como se pode orzamentar un centro de saúde e non executalo e logo negarse a construílo, e non entendemos tampouco como poden pasarse, esta é a súa terceira legislatura, prometendo cousas que logo non teñen nin ganas nin capacidade de levar a cabo. E, polo tanto, voltaremos, e remato xa, traer este asunto aquí porque nos parece incomprensible esta situación, nos parece de dereito para a veciñanza do Morrazo e, obviamente, o trasladaremos tamén nesas emendas aos orzamentos de 2017. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señora Solla.